O delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense repasa co alcalde de Beariz novos proxectos conxuntos e visitan o novo pasteiro do Monte de Peniñas. O delegado territorial da Xunta en Ourense, Gabriel Alén, visitou o seu concello de Beariz para manter unha reunión de traballo co seu rexedor, Manuel Prado, onde analizaron as necesidades do seu concello e as aportacións do goberno galego. Vai facer un ano desde que tomei posesión como delegado. É verdad que xa nos habíamos reunido en varias ocasións, pero non tuve o gusto de visitar o Concello de Beariz, que é o que estou facendo agora, procurando achegarme a todos os concellos. E bueno, pois unha ronda de contactos nas que fixemos un repaso dos investimentos previstos, melloras que están a piques de comezar, melloras de accesibilidade tanto no Concello con a instalación dun ascensor, melloras de accesibilidade tamén no centro de saúde con un convenio que se vende a asinar nos últimos meses e bueno, trasladándome pois novas necesidades no eido deportivo. Hai que dicir que tamén hai un investimento previsto, unha instalación duns biodos saludables, pero algún outro que xa me está adiantando o alcalde, un alcalde de éxito, un extraordinario alcalde dentro da comarca do Carballiño, pero tamén a nivel provincial, pues que sabe e ten estruturada moi ben todas as súas necesidades, así nos las traslada e procuramos traballar en ese sentido pues, nos próximos meses e que cheguen a bo porto. Por lo tanto, agradecerlle o seu recibimiento. Pola súa parte, Manuel Prado quiso agradecer o compromiso do delegado co Concello e a súa pronta resposta a todas as necesidades que se presentaron, así como plantexarlle novos proxectos. En principio foi unha reunión de agradecemento por parte do Concello de Beariz a Gabriel, porque no tempo que leva na delegación territorial, Beariz observa un cambio cualitativo e cuantitativo nas relacións con este Concello. A verdade é que Gabriel, molesto que coste que o molesto menos posible, pero sempre está o móvil a disposición dos alcaldes, non somente pola miña parte, eu creo que de calquer compañero. Claro, o feito de haber sido alcalde axuda moito no que é a xestión municipal. Entón, eu, por unha banda, limitei-me a trasladarlle a Gabriel o agradecemento do Concello de Beariz por unha serie de investimentos, como ele dixo antes, de accesibilidade, que no Concello, no Centro de Saúde, biosaludables, obras de mellora posta en valor do patrimonio arqueolóxico, e outras que se nos escapan agora neste momento. Por un lado, xa digo, foi labor de agradecemento. E por outra banda, plantexei algún tema concreto, puntual, adiantello, imos a traballar no futuro, hai un compromiso por parte del, como sempre que adquire un compromiso cumplo co Concello, e a verdade creo que foi unha reunión productiva, pero xa digo, eu quixen que estive en Beariz para mostrar o agradecemento do Concello de Beariz a él, xa digo, polo comportamento, a actitude, a predisposición que ten continuamente para con este Concello. Aproveitaron esta visita tamén para coñecer o pasteiro no Monte Veciñal en Mancomún de Peniñas, acompañados polo director xeral de Gandaría, Agricultura e Industrias Agroalimentarias, José Balseiros. O que fixemos aquí foi unha infraestructura de aproximadamente 13 hectáreas, que basicamente consisteu en desbrozar todo o perímetro, facer un cierre perimetral con postes e malla gandeira, 2 pasos canadienses para que os animales non poidan sair do cierre, unha captación de agua con un sistema con unha placa solar para garantizar o suministro de bebedoiro aos animais, e logo roturouse toda a superficie, abonouse, encalouse, sembrouse coas especies apropiadas para esta zona para que produciran erva, e iso é o que vamos a visitar agora, e añadir ademais que a provincia de Ourense no plan de pastoreo na primeira fase que xa fixemos por aproximadamente 3 millóns de euros levouse casi o 50% desa inversión e tamén o 50% polo tanto dos pastizales, e temos xa feita a encomenda da segunda fase na que a provincia de Ourense levará outros 10 pastizales e volverá a comerse prácticamente o 50% do presuposto deses outros 3 millóns de euros que facemos en cada fase e cada ano, e que aspiramos a chegar no conxunto de Galicia ao término neste programa de pastoreo de Galicia, de plan de pastoreo de Galicia, aproximadamente aos 9-10 millóns de euros con unha superficie de 2.250 hectáreas habilitadas para ese tipo de gando en extensivo.